A Comisión Municipal de Igualdade publicouse nun acto non multiusos fai pasado un ano. Bueno, hasta agora nunca máis se supo hasta agora. Nos pedimos que o Consello Municipal de Igualdade que sexa efectivo e con unha política de medidas activas. As reunións do Pleno do Consello esperamos que se cumplan os 6 meses que se reflexa no reglamento do mesmo para facer as reunións. Pedir que se incluya alo menos un concelleiro por grupo municipal. Preguntar se hai algún membro da, eu non o veo no reglamento, se hai algún membro da Policía Municipal, se forma parte do mesmo, e se non é así, que se incluya para axudar e informar aos participantes da mesa para que podan facer as medidas para tomar en conta en cada situación o que teñen que facer. No mesmo aspecto, a Mesa contra a Violencia se reuniu 4 veces, en total, que eu sepa, 2 veces no 2014 e 2 no 2016. Fai un par de meses fixeron unha cal, non nos contaron con nós por que motivo nos non fomos incluídas nesa reunión. A Comisión, no mesmo aspecto, a Guía de Linguaxe Inclusivo, que pasa con ela, que aprobouse en pleno hai casi un ano, para adherirse a ela, só fai falta adherirse, non fai falta nada máis, non se está a levar a cabo. Tamén que varias veces solicitamos que as forzas de seguridade de Mos levan a cabo formación especial para atender as vítimas. Queríamos saber se é así, a que cursos foron, cando. Todo isto que falamos é moi importante para poder levar a cabo as medidas de igualdade que o noso concello, o noso país necesita, que a problemática que estamos a sufrir as mulleres a diario.